O polo de Baños de Molgas abarca 21 concellos da contorna, pertencentes á comarca de Celanova, a Allariz, Maceda e Baixa Limia. José Manuel e Verónica son os encargados de orientar a todo aquel que o precisa. É un dos de máis recente creación, é dicir, é o penúltimo de toda Galicia. Vale? Foi creado máis ou menos en maio de 2024, é dicir, levamos casi 2 anos funcionando. Entonces, os proxectos que temos son proxectos pequeniños. Nos damos un apoio técnico, é dicir, non só informamos de que subvencións hai, senón que temos experiencia, temos unha edad, é dicir, eu fui un emprendedor, ela é experta en finanzas, eu sei bastante de marketing, entonces o que tratamos é de darlle un apoio bastante integral para que os proxectos funcionen. É moi importante que nazan novas empresas, e as que hai non morran. Non ten sentido que nazan todo o tempo empresas e as que existen que vayan morrendo. É dicir, non ten... Temos empresas, por exemplo, que están a punto, emigrantes retornados que solicitan axudas, empresas que están pasando relevo, é dicir, que piden axuda de remuda, e nós axudamos a esa transición para que os novos collan esa empresa e a persona que xa traballou durante 30 anos xa poda descansar, e apoiamos ese relevo para que non se cerren esas empresas. Asesoran aproximadamente 150 proxectos en diferentes fases e que se atopan con distintos problemas, inda que moitos deles son comuns a todos, por exemplo, a falta de educación financiera. La mayoría de los proyectos en este entorno son personas que tienen unos proyectos con unas ideas muy maduras en ese sentido, ¿no? Entonces lo que primero tenemos que hacer es ver si realmente esa idea se puede trasladar a algo, un concepto que se pueda probar en un mercado. Antes de lanzarte a buscar una subvención, de darte de alta como autónomo, porque ¿qué pasa? Muchas veces las personas vienen dicen, quiero la ayuda. No, entonces, bueno, vamos a ver primero, antes de solicitar la ayuda o meternos en un tema más económico, vamos a ver si realmente esa idea que tú tienes es realmente viable o no. Intentamos educar un poco también a la persona que, bueno, todo un emprendimiento realmente tiene muchas facetas, muchas patas, que muchas veces la persona no está capacitada o no tiene el nivel de conciencia suficiente realmente para emprender teniendo en cuenta todas esas facetas, ¿no? Se imos ao concreto, podemos falar de Tribo Salvaxe, 3 iniciativas unidas baixo unha sociedade cooperativa. O que creamos foi a Tribo Salvaxe, Sociedade Cooperativa Galega, e dentro dela incorporamos unha editorial que xa estaba funcionando, que levaba fundamentalmente eu, e agora levamos entre todas, los libros de Salvaje, e incorporamos tamén un obradoiro de madeira, de xogos e xoguetes de madeira. En concreto ten dúas versións, dúas vertentes. Por un lado, elabora Paco xogos de madeira tradicionais e colaborativos que as asociacións, concellos, etc., alugan para pôr nas feiras, para que haxa un espazo para nenos e maiores de xogo compartido. Eso por un lado, e por outro, juguetes tradicionales en madera. Para vender en feiras, artesanía en madera. Temos outra compañeira que está creando, ten montado un obradoiro téxtil, está creando produtos téxtiles, como por exemplo a camiseta que leva, que está moi relacionados coa literatura. Son camisetas de algodón ecolóxico e comercio xusto que estampamos a man, que estampa ela a man, un por un, con motivos literarios. O polo serviulles para organizar o negocio, para asesorarse en asuntos como contabilidade ou xestión, tamén en subvencións. Tamén é interesante as jornadas que hai de formación, mándanos información, hai aulas, cursos que tamén son interesantes para a nosa actividade. Para mí o tema de conocer o entorno, de estar situados no sitio onde está o traballo e conocer a vecindade, o que preciso, o que non preciso, todo eso tamén. E a interrelación entre os diferentes polos. Quen quera emprender no entorno rural é a mellor porta de entrada para conocer
primeiro, o que face falta no territorio, o que ya está facéndose, con quen podes colaborar, con quen non, e, sí, por supuesto. Desde o meu punto de vista, a continuidade do proxecto. Ti non acudes a un polo para unha cuestión puntual, podes facelo, sino que hai un seguimento, ou pode haber un seguimento durante todo o tempo que ti queiras, poden ser anos. Co cal, é contar con un servizo de apoio, de consulta, de mentorías para solventar dúbidas que se prolongan no tempo.